Este rótulo da entrada principal do Estadio de San Lázaro pronto mudará e as súas letras conformarán o nome da futbolista compostela Vero Boquete. Moi raro, vai parecer moi raro, non só velo, sino tamén escoitalo, non? Cando bueno, pois na radio ou na televisión, vamos o Vero Boquete de San Lázaro, a verdade que vai sorprender, vai nos costar a todos o adaptarnos o nome, pero bueno, especialmente contenta de que por fin un estadio de fútbol leve nome de muller. E que xa é oficial que ela, Verónica ou Vero, dá nome de muller ao emblemático estadio. A verdade é que a min tanto me ten, penso que o que mellor quede, si Verónica Boquete queda moi longo, pois acortámolo con Vero Boquete, si a nivel oficial o que é mellor para todo, pois é Verónica Boquete, pois encantada que realmente é o meu nome. Vero xa inaugurou oficialmente a nova denominación o pasado domingo, cando se lle rendiu homenaxe no partido que xogou a ese de Compostela. A verdade é que foi moi, moi especial, e vai ser unha memoria que vai estar aí sempre. A verdade é que disfrutei moitísimo do recoñecemento e sobre todo do cariño da xente. Para ela é todo un orgullo que por fin un estadio que foi de primeira recoñeza o papel da muller no fútbol. E a verdade é que os logros da xogadora santiaguesa non son para menos. Realmente estadios penso que este é o primeiro, si que quizáis pois algún campo máis pequeno a nivel municipal, si que xa se están empezando a poñer nomes tamén de muller, pero a verdade é que un estadio, sobre todo pois un estadio como este, que como dis pois é un estado histórico, emblemático, aquí aconteceron moitos e grandes momentos, e bueno, pois para min é un placer e un privilexio poder que o estadio leve o meu nome. A marxe deste recoñecemento, Vero vén de vivir unha auténtica experiencia xogando na Liga China. Foi unha experiencia diferente, porque China pois é totalmente diferente o que estaba acostumada, foi sen dúbida a aventura futbolística que máis me demandou e que máis me sacou da miña zona de confort, pero foi unha experiencia fantástica. Disfrutei tanto fora como dentro do campo, e xixiume moitísimo, e a verdade é que contenta de poder, pois, durante esta tempada, vivir en China, coñecer a cultura e poder xogar ali. Iso si parece que o seu futuro está lonxe deste país. É un pouco a pregunta do millón. Xa vou tendo cousas claras, pero a día de hoxe todavía non teño nada 100% seguro, co cal o que sí que podo decir é que a volta a China cada vez está máis complicada, porque boto en falta o poder loitar por títulos. Quizáis esa ambición sexa que me faga moverme outra vez. E a xente está máis pendiente de a que país vou que realmente todo o demais. Entón, a min viaxar encántame, pero sobre todo o que me move, como digo, é a ambición deportiva. Sempre que haxa un proxecto ou un reto que para min se xa atractivo, pois ali irei sin problema. Vai onde vai, o seu gran esforzo e o seu nivel como futbolista e como persoa está xa máis que demostrado.